Bos días a todos, bos días a todas. Isto é Ourense Fala, o único espazo independente da provincia de Ourense. Pola miña parte, eu son Borja Rodríguez e comigo está David Pérez. Bos días, David. Moi bons días a todos. Hoxe temos unha convidada moi interesante que nos vai falar un pouco do activismo, do 8M e todo o tema ahora mesmo das folgas que temos, das reivindicacións feministas. Ela é Ximena González. Bos días e grazas por vir. Que tal? Bo día e grazas a vos polo convite, claro. Antes de comezar ca entrevista con Ximena, lembrarvos a todos que Ourense Fala é posible gracias á grabación do programa nos estudos de Galéxico, a túa empresa de psicoloxía, formación e reforzo escolar en Ourense. Infórmate dos seus servizos nas súas redes sociais, página web e no 603 03 04 47. Ahora sí, Ximena, comezamos contigo. Bueno, hoxe 12 de marzo, paréceme, fai 4 días da manifestación do 8 de marzo. Valoración xeral. Pois a ver, aínda non fixemos a valoración colectiva, que no feminismo, pois como é unha loita colectiva, tamén temos unha organización plural e conxunta, farémola nos próximos días, pero sí que te podo xa contar máis ou menos as conversas informais que vamos tendo as compañeras que organizamos a respecto do 8 de marzo, non? Bueno, parece que este ano se cumpliu o obxectivo de que non baixara moito a participación, levamos 2 anos de certa efervescencia feminista. Este ano vimos de moitos debates políticos fortes dentro do movemento feminista e pensábamos que un dos obxectivos principais era manter a movilización, non? Que a movilización seguira sendo grande. Pensamos que a visibilidade está cuberta, que tuvemos suceso en relación a isto, que quizáis a parte do discurso é a que nos queda máis difícil de trasladar á sociedade, tamén porque non temos medios públicos que fagan de altofalante, non? Das nosas reivindicacións, simplemente se recollen os lemas e así como os cánticos, non? De alguma maneira queda un pouco coxa a parte máis interesante tamén, non? De que quere contar o feminismo galego este 8 de marzo, que é o que máis nos implica, digamos, en esta loita. Como ti comentabas anteriormente, esta efervescencia prodúxose a partir do ano 2018 aproximadamente. Eu lembro no 2017 que iba todavía no 16, agora mesmo de datas non me lembro, que iba todavía moi pouca xente, non? Celebrábase, pero era unha manifestación de, non sei, 200, 300 personas, ti saberás porque estabas ali sempre. Tes a sensación de que se tocou o teito? Porque nestes 3 anos é verdade que medrou moito a asistencia, pero, por exemplo, este ano foi domingo e parece como que está estancada, non sei. Sí, eu creo que a explosión foi, polo menos en Ourense, non? E en Galiza, o ano 2017, non sei se vos lembrades a mani de Ourense, xa fora moi grande, a respecto dos anos anteriores, quizáis o doble de xente, aínda que seguiremos sendo 500 ou 700, non? Pero era un aumento, non? Pero era moi grande en relación ao ano anterior, e xa 2018 e 2019 foron 2 anos brutais de movilizacións, non? Claro, o que nós agora estamos analizando no movemento feminista era de onde ven toda esa extensión das convocatorias, non? É certo que a proposta de folga de mulleres prendeu en moita xente, chegou a moitos lados. Tamén é certo que hubo moita difusión a través de medios que tradicionalmente non recollían as convocatorias feministas. É dicir, a Voz de Galicia este ano fixo unha páxina enteira con todas as movilizacións de todo o país. Claro, isto era impensable hai 5 anos. Entón, algo diso ten que ver con que aumente esta movilización. Pero sí que creemos, despois deste ano, que era tamén un pouco unha proba de lume, que se está mantendo moita tensión mobilizadora do feminismo. Pensamos, en 2018 dixemos, bueno, este ano non sabemos que pasou, este ano que ven non pasa, non? E en 2019 se repetiu. E este ano, que era domingo, que en Galiza non había folga, que era moito máis complicado, parece que se mantivo en todo o país. Foron manifestacións moi grandes, as da mañán, as da tarde. Entón, creemos que se pode manter un pouco este nivel de movilización. É que é moi complicado tamén mobilizar a xente, ti saberás lo mellor que a nós, dun ano para outro, que moitas veces hai veces que ven moitísima xente, pero o ano seguinte pois non aparece, non? Digo eu que terá algo tamén ser un éxito que se repita polo menos 2 anos consecutivos, 2 para 3 xa. Sí, eu creo que o segredo desto é que o feminismo galego, e creo que pasou en todo o mundo, porque se vedes imaxes de Chile ou de, o que sei, Bilbao ou calquera sitio do planeta, o feminismo que fai é aproveitar o 8 de marzo para organizarse o resto do ano. Continuamos con loitas máis pequenas, quizáis máis invisibles ao resto da cidadanía, porque non ten esa repercusión mediática, pero se mantén organizado, se mantén facendo cousas, se mantén dicindo cousas, e iso fai que non se perda, digamos, o que falabas, non? Un pouco da tensión dun ano para outro. Claro,
Se tú fas un 8 de marzo, desapareces e pretendes que un ano despois toda a xente siga con ganas de sair, é moi difícil, pero creo que o feminismo mantén un traballo continuado, máis pequeniño, máis invisible, pero que está aí, que nos permite poder salir con esta forza, non? E segundo o teu punto de vista, o 8M é unha manifestación transversal, digo polas constantes acusacións de politización, de intereses políticos que se defenden. A ver, unha manifestación eu penso que é política por propia definición, non? Pero o feminismo, ti pensas que agora mesmo está calando un punto de vista moito máis transversal? Bueno, o feminismo tamén está dando ese debate, non? O feminismo é unha cosa que ten que debatimos sobre todo, Claro, que unha cousa incluso viva, sobre o non? propio feminismo, Unha claro. cousa viva, que eso tamén é importante. Que está en continua reflexión, non? Tamén en relación a isto. Claro, eu concordo contigo con que non pode haber unha manifestación que non sexa política. A política é a vida, non? Ir comprar o pan é profundamente político. Sí. O consumo é profundamente político, todo é político. Por tanto, as manis feministas son fondamente políticas. O que pasa é que sí que hai un debate en relación a como encaixa nesta movilización tan masiva a xente pois, máis vinculada con posicións máis conservadoras ou posicións da dereita, non? E é certo que ese debate está aí. É certo que as mulleres temos unha alianza que poderíamos decir transversal en relación ás violencias, porque unha muller pode ser violentada e de facto somos violentadas independentemente da clase social na que nos situemos ou na que nos sitúe a sociedade. E, por tanto, aí hai un fío de conexión entre todas, e por eso as violencias son tamén unha temática tan presente no movimento feminista, porque nos conecta a todas, pero despois, por exemplo, o feminismo galego é un feminismo fondamente anticapitalista, que analiza o sistema, que vai a raíz das cuestións económicas, que defende que neste sistema económico non podemos conseguir a igualdade porque estamos subordinadas por outros intereses, etc, etc, etc. En ese sentido, hai posicións máis conservadoras que non teñen moita cabida, pero non as persoas, senón as posicións conservadoras. E entón o que está vendo agora é como que todo o mundo se sinte chamada, e isto é maravilloso en relación a esa xenda común, e despois dentro do movimento están os matices. Durante o resto do ano hai moitos matices, hai moitos debates, confrontacións en algún momento, que non pasa nada por casa. Ese é un pouco un tema tamén de perspectiva, non? Que normalmente cando a xente critica o feminismo ou calquer outro movimento, o ecoloxismo ou calquer outro, non? Que din que simplemente votades a xente. Non. O que eu penso, a miña opinión, é que o que se votan son certas ideas que non teñen cabida porque confrontan con outras que representan a maioría, non? Claro, iso é o que moita xente vos achaca. A miña pregunta é: vos credes que, dende un punto de vista, dende outra perspectiva de persoa que non é afín ao feminismo, vos credes que tamén teñen cabida? Mira, nos defendemos que o feminismo é unha ferramenta para construir vidas máis felices para todas e para todos tamén. Que pasa? Que para construir esas vidas máis felices temos que desmontar o que hai agora. Entón, a xente que defende a sociedade tal e como funciona agora, pois non ten moita cabida nun movimento que o que quere é desmontar a organización social tal e como está para montar unha máis xusta. Do que se trata é simplemente pois, de deixar de ser persoas de segunda na sociedade, de deixar de ser violentadas polo facto de ser mulleres, de deixar de ser discriminadas laboralmente, de deixar de cargar cos pesos dos cuidados. Por tanto, a xente que defende que fagamos esas cousas ou que estemos sometidas, claro, ten moi mal encaixe. Qual é a solución? Que esas persoas adhiran a estas ideas, que esas persoas entendan que un mundo diferente é mellor para todas e para todos, para ser todas máis felices. Outro día, por exemplo, un pouco para pechar antes de comenzar a falar de igualdade en Ourense, que tamén ten tela, para pechar sobre o 8 de marzo. Outro día, eu que seguen a manifestación, sempre me gusta ir, non o vou ocultar. Ao final da manifestación iba como un grupo coa súa pancarta do PSDG, e logo iba outro grupo coa súa de Comisións Obreiras, e iba outro final que non me lembro. Ti crees que eso favorece? Explícome, eu creo que a manifestación ten que ser estamos aquí todos e todas por unha mesma causa. Sabes, eles é como, oye, que os opresores estamos aquí, lembrade que Comisións Obreiras estamos aquí. É dicir, eu vía un pouco de división aí. Creo que eso non é bo. Non sei ti como ves. Mira, o feminismo galego tamén analizou isto durante moito tempo. Temos un protocolo que consiste en que as manifestacións teñen unha división. Hai un primeiro bloque no que vamos as organizadoras, os colectivos feministas e os colectivos de mulleres exclusivamente,
E a partir dunha parte da manifestación, que digamos mitad de cara atrás, van todas as organizacións mixtas e de outro tipo, partidos, sindicatos e demais, que tamén queren vir e queren sumar a manifestación. Isto parte da análise de que o feminismo xa por sí é diverso e de que, aínda que estemos de acordo en moitas cousas, hai outras cousas nas que temos moita diversidade. E mesmo no feminismo hai mulleres que teñen outras militancias políticas. Eu mesma teño, pero outras tamén a teñen, non? E non se trata de impedir que esas militancias se visibilicen ese día, se trata de que non ocupen unha parte central e protagonista. E ese é o protocolo ao que chegamos. Por eso en Verín tamén había unha parte non mixta, coa xente de Verín non se pecha, coa sindicato labrego, cos partidos, cos sindicatos, outros sindicatos, e en Ourense se fixo da mesma maneira, non? Eu creo que o feminismo é unha loita de moitas cores e que está ben que veñan e que sumen, mentres ocupen o seu lugar, que non é, por suposto, un lugar protagonista. Tamén a veces hai quen non se sabe comportar, bueno, en todas partes, claro, traes 40.000 bandeiras con 15 militantes, pero bueno, eso é non menos dos casos. Eu creo que sí que hai un certo acordo global de que temos que facer as cousas ben e visibilizar a todo o mundo, non hai ningún problema, porque se visibilicen mentras deixen o protagonismo ás feministas, non? Que é un pouco a idea. E con respecto á cidade de Ourense, xa deixando un pouco de lado a manifestación do domingo, unha cidade como a nosa, bastante tradicional, non? Se lle queres chamar, cal é o encaixe do feminismo? É dicir, Ourense é unha cidade igualitaria, unha cidade que feminista, se queres? Bueno, depende como en todo, non? Depende de onde miremos. Claro. Se miramos as institucións, a resposta seguramente é negativa, non? Bastante negativa, en relación a como están as políticas de igualdade, como se fan os seguimentos ou os cumplimentos dos planos de igualdade, en que onde se colocan os recursos na cidade de Ourense. Temos un CIN desde hai moitos anos, pero ten moi pouco persoal, se desmantelan todos os programas que houbo ou que se intentou poñer en marcha en relación á coeducación ou diferentes programas, non? Incluso houve programas sobre as novas masculinidades e demais, que, bueno, que ao chegar os conservadores ao poder, pois se desmantelan. Se miramos para a rúa, Ourense ten un feminismo moi activo durante todo o ano, bastante organizado. É certo que hai poucos colectivos, pero sí que hai actividades que durante todo o ano. Se miramos para as movilizacións, somos unha das cidades que en porcentaxe, sí, temos que calcularnos así, non? Mais mobilizamos estes últimos 8 de marzo, non? Entón, bueno, pois vamos dando pasos. A nivel xeral, pois, bueno, aquí temos, é certo, poucos referentes na política de primeiras, falo das candidatas, das cabezas, das primeiras persoas que se colocan. Aí estamos algo máis coxas que outras partes do país, pero tamén é certo que en políticas feministas tuvemos un tempo no que tamén, non sei se podemos decirnos vanguarda, pero que se puxeron en marcha programas moi interesantes por parte do Concello, claro, coincidindo con que non gobernaba o PP, eu teño que decirlo porque é así, non? Entón, claro, depende cara a onde miremos. E despois temos momentos nos que nos quedamos moita vergonza, como cando houve aquela denuncia ao presidente da Diputación, e entón a muller que denunciou acabou sendo perseguida, denunciada, casi expulsada dos ámbitos públicos desta cidade. Claro, temos momentos, non? Eu creo que non estamos moi diferentes de outras partes do país. En ese sentido non nos temos que sentir mal, pero queda moito por facer tamén, claro. Te dicías, miramos a rúa, segundo se miramos a rúa, hai máis ou menos feminismo, normalmente, non? Se queres chamar así. Eu quero mirar os rapaces, especialmente os adolescentes. Teño a sensación de que se está producindo unha pequena brecha, explícome. Vexo que nas rapazas está calando moi ben a idea, ou ese concepto de non ser de ninguén, non? E todo este tipo de principios que defende o feminismo, pero que a brecha está provocando que os rapaces como que se están defendendo un pouco, como que se están vendo, xa digo, ameazados no sentido de que, eu non encaixo aquí, como que os adolescentes, sobre todo, teño a sensación de que os rapaces non acaban de verse encaixados neste movimento. Pode ser tamén un problema educativo, non? Se non se lles explica ben, poden levar ao rechazo, era explicar ao mellor, porque claro, se a min estánme dicindo que
unha serie de ideas, pero non as explican ben, eu podo sentirme ameazado porque non as entendo. Non porque non vexa que eso teña que ser así, porque ten que ser así, senón estamos explicando unha forma que eu non a comprendo e claro, as persoas cando non entendemos as cousas collemos medo, non sei ti como ves. E digo con moito, con moito coñecemento de causa porque aquí traballamos con tratamiento con adolescentes, por tanto, estamos no ben. Eu creo que a clave está no que estaba dicindo, non, o compañeiro. O feminismo está, claro, o feminismo é unha loita das mulleres que se está colocando, que está collendo moita forza e que está colocando moitos debates sociais e moitas problemáticas das mulleres nas que as mozas máis novas se recoñecen, porque o ámbito da violencia o sufrimos desde que somos moi pequeniñas ata o fin das nosas vidas, non? E é certo que as mulleres estamos tomando consciencia, nos estamos dando conta de todo o que está pasando e estamos collendo forza, pero non se está sabendo acompañar desde o ámbito educativo todas estas cuestións en relación a todas as crianzas, aos rapaces e as rapazas. E claro, cando tú ves que un movimento colle tanta forza que te está sinalando, porque de alguma maneira te está sinalando, aínda que non sexa a un home concreto, o sea, non é a ti, nin a ti, é a construcción social, non? Te están sinalando e ninguén te dá ferramentas para traballar eso. Eu creo que aí están o maior dos problemas. Unha das nosas loitas principais é a loita educativa, quer dizer, a educación ten que ter perspectiva de xénero, ten que ter perspectiva feminista, temos que facer unhos planes de estudo no que estas cousas estén meridianamente claras, tratadas en todas as fases educativas, e o que temos que son, pois leis educativas que pasan por cima de todo isto, nada lles interesa, acaban de aprobarnos unha lei educativa sin debate, xa non sabemos nin que van a poñer na lei educativa. E claro, isto vai reproducir continuamente a problemática. É que ese é o tema, porque o mellor o que estamos é centrándonos no aspecto de que hai moita xente, como dis ti, que non sabe nin que é un constructo social, e cando din home, se a eso lle sumamos forzas políticas que o único que fan é mentir descaradamente, ou medios de comunicación que invéntanse cousas, hai un caldo de cultivo para que moita xente, sen ter por qué, ves, xa non sei se ameazada ou senón sinalada, non? Eso sí que pode ser moi perigoso, tanto para o movimento feminista como, por exemplo, para outro tipo de movimentos sociais. Claro, que fan estas forzas políticas que, bueno, xa non sei se se pode chamar nin conservadoras, es la caverna directamente. Reaccionan como se o ataque fora o individuo, cando que se está falando da estructura social, de como está organizada a sociedade. E claro, desde aí é moi fácil, digamos que as respostas simples teñen sempre mellor acollida que os debates complexos, e o debate sobre como está a sociedade, sobre que queremos as mulleres, ten certa complexidade, porque a ten. A resposta máis fácil é nosotros non violamos a nadie. Bueno, non se trata de que fas tú, sino de como a sociedade alimenta estas dinámicas, non? E eu creo que non está axudando nada que estas forzas políticas utilicen estes argumentos, e creo que os medios de comunicación non son suficientemente responsáveis en relación a estas mensaxes. Cando alguén minte ou cando di unha barbaridade, o que non hai que facer é poñer un titular e publicar en 40.000 sitios. Máxime no tempo de Facebook e no tempo en que calquera persoa pode abrir unha página web por todas as mentiras que lle dé a gana, non? Porque como ninguén llas vai contestar, van a ser completamente encardinadas a intentar destrozar a alguén ou a un conxunto de persoas. Claro, o problema é que podemos facer, que é o que che quería preguntar. Eu, por exemplo, a min ocórseme, por que non se ensina a xente a diferencia entre o machismo, o feminismo e se introduce o concepto do embrismo, non? Que é un pouco raro, non? Que parece que... E que eu creo que o embrismo non existe. Claro. Fai parte dunha construción política, ademais, desde esas reaccionarias, por redundar na palabra. Non hai ningún movimento organizado de mulleres que promova a ideoloxía embrista. Entón, dos movimentos sociais do que hai que falar é dos que existen. Decía, embrismo é unha palabra que se utilizou para pervertir o concepto do feminismo, para decir que había mulleres no feminismo que o que queren é a supremacía sobre os homes, que odian aos homes, pero iso non existe, non hai ningún colectivo organizado teorizando, nin escribindo, nin defendendo iso. Claro, pero... Entón iso hai que explicalo, hai que explicar o que é o machismo, o que é o feminismo, e que hai invencións que son invencións deste tipo. Aí está, pero enténdeme, é dicir, hai que explicarlle a xente que é o feminismo, porque eu estou farto de explicarlle a xente que o feminismo non é o oposto do machismo. Estou farto de explicar a xente que é a búsqueda da igualdade. E parece como que non se quere entender. E voto de menos que este concepto se explique. Xa, na educación, bueno, supoño que na educación estáse comenzando a explicar, pero é unha televisión, por exemplo, non? Que agora mesmo medio de información máis que está a tope estes días,
nunca vexo que se explique o concepto, entón son máis de confrontar o feminismo co machismo. Para min iso que está facendo é provocando o que falábamos antes, que os rapaces non o entenden, vense ameazados porque eles non se ven con encaixe na ideoloxía feminista. Pero para min a chave é a educación, porque eu non confío en que a televisión eduque a ninguén. Sin dúbida. Tamén hai xente que non o quere entender. Claro. É dicir, que ainda que lle expliques 30 veces vai seguir coa súa liña e non hai volta de fora. Eso é unha cuestión de traballo, de tempo, de explicación e de aprendizaxe. Se tuviéramos unha educación fundamentada en aprender os valores sociais, en aprender como funciona a sociedade e como podemos mellorarla, sería moito máis fácil que con un modelo educativo que temos, vos o saberedes mellor que a min, que fabrica titulacións, pero pouco máis a respecto dos dereitos, non? Se intentou colocar unha materia que era educación para a ciudadanía, que era unha cousa, bueno, era el punto cero, ¿no? Da educación en valores, que ni siquiera era moi avanzada e se acabou quitando porque os gobernos, ao cambiar o goberno, nos chapodan sempre as leis educativas, é o primeiro que desmontan os gobernos no Estado, ¿no? Entón, bueno, creo que a educación é chave, e aí o traballo das educadoras, tamén na universidade, porque aí se educan as educadoras, tamén é fundamental, ¿no? Esta perspectiva, e creo que nesto sí que algo estamos avanzando. Esperemos que acompañen a legislación, ten que acompañar tamén. Se dedicas unha hora ao mes aos valores e a educación deste tipo, pois pouco vamos a sacar adiante. Avanzando na tertulia, bueno, iba a dicir 5 de abril, pero bueno, non sei que dicir. Eleccións ao Parlamento de Galicia, cando sexa. Cal é o peso das propostas do movemento feminista nas eleccións? Refírome, todo o mundo fala ao mellor de políticas en contra da migración, políticas para axudar a empresas, non sei, cada partido ten os seus tótenes, non? Pero cal é o peso de propostas do movemento feminista nas eleccións? Bueno, eu creo que aí hai, claro, é un camiño que estamos andando, non? Sí que é certo que durante moito tempo as forzas máis á esquerda do ámbito parlamentar sempre teñen procurado facer reunións cos colectivos feministas, coa xente que está organizada, pois para pedir, non? Non sei se son suxestións ou que son, pero para conversar sobre estes temas, para trasladar aos programas políticos e despois ás institucións. É certo que hoxe tamén o feminismo galego non ten unha axenda que pida trasladar determinadas cuestións concretas a estas forzas políticas, non? E o que vamos facendo é, pois, cada colectivo ten un pouco, digamos, as súas propias dinámicas, pero tamén é verdade que canta máis forza na rúa ten o feminismo, máis entenden estas forzas políticas que teñen que incorporar a xenda feminista nos programas electorais. Eu creo, a ver, non sei se se conocen, eu non os atopei aínda. Creo que non sei iso saber aínda. Creo que non hai, aínda non están publicados, polo menos eu non atopei, pero sí que é certo que nas últimas convocatorias electorais vai aumentando o peso das reivindicacións feministas dentro dos programas, non? Creo que un pouco porque se sinten obrigados, porque ves que saen miles de persoas á rúa e que tes colectivos feministas todo o ano dando a chapa, pois ao final, canta máis forza hai na rúa, máis forza se fai nas institucións, non? Eu son unha convencida desto, entón sí que se van incorporando diferentes aspectos. O que sería ideal é que unha vez que se chega ás institucións se estableceran espazos de diálogo continuo co feminismo e cada vez que se quixera poñer en marcha algunha legislación, pois se fixera unha ronda de consultas, conversas con expertos, con activistas, con quen tocar, non? En cada momento. Eso aínda é difícil que se faga. Hai xente que di, volvendo un pouco ao principio, non? Eu isto teño escoitado, non quería saber a tua opinión. Hai xente que di que para que se manifestan, para que fan 8 de marzo total, vai seguir habendo violencia machista, vai seguir habendo asesinatos e as manifestacións non o van a solucionar. Quería saber a tua opinión ao respecto deste tipo de afirmacións. Pois mira, isto é como cando en Ourense nos manifestamos polos lumes a finais de setembro, non? Evidentemente non é a movilización a que resolve os problemas. As movilizacións non son para resolver problemas concretos, pero as movilizacións son para poñer no debate social determinadas problemáticas que temos e para facer presión social.
estábamoslo falando, non? Nos últimos anos, as medidas en relación ás políticas de xénero collen forza nas institucións porque hai moita xente na rúa. É para iso para o que sirve fundamentalmente un 8 de marzo, pero tamén un 25 de novembro, ou unha cuestión LGTB un 28 de xuño. É para darlle forza e peso ás reivindicacións, para que nos miren e digan, bueno, hai moitísima xente preocupada por esta cuestión. Vamos coller esta cuestión e intentar buscar algunha medida ou algún tipo de solución que poda axudar, non? É unha cuestión de presión social. Eu non coñezo en ningún lugar do planeta ningunha reivindicación social que saíra adiante sin grandes movilizacións, sin masas de xente na rúa dicindo que hai que resolver os problemas. As cousas non se resolven por ciencia infusa e as nosas políticas, por moita vontade que teñan, non miran para as cousas que non teñen moito peso social. Iso é unha realidade que temos que saber e que temos que utilizar dende a rúa tamén, non? Nos pasou cando foi o peche de Verín, por exemplo. Terían reaberto o paritorio de Verín se non se tuvera mobilizado durante 60 días unha comarca, o feminismo de toda Galiza? Non, seguramente non. Que está moi ben tirado porque hai moita xente que tamén di, que isto tampouco é un interrogatorio, moita xente que tamén di que por que esa xente que sae 8M non sae o 1 de maio polos dereitos dos traballadores, no sentido de que o mellor verse representado como feministas, pero realmente cando son movilizacións con perspectiva de traballadores e de obreiros, pois por que non saen á rúa? Por que crees que iso non pasa? Quizáis porque quen lidera esa luita non o está facendo excesivamente ben. Pode ser. Podería ser. Eu non o sei, por eso pregunto, pode ser. Quero dicir, tamén ten que ver con como se construen os movementos políticos e sociais, non? E tamén ten que ver con a toma de consciencia. Eu creo que a nivel de clase ainda estamos lonxe de tomar consciencia sobre a posición que ocupamos, como o sistema opera sobre as nosas vidas, e nos falta ainda para recoñecernos como obreiras que necesitamos reivindicar os nosos dereitos. O feminismo, pois por outros motivos, conseguiu que moitas mulleres se identifiquen coa luita, pero eu creo que é unha cuestión de constancia e de insistencia, non? Hai 10 anos, pois íbamos 200 o 8 de marzo, e hai 5 anos tamén, quero dicir, bueno, pois chegará o momento, non, da toma de consciencia, pero sí que creo que quen lidera esos movementos políticos tamén ten que facer as cousas de maneira que favoreza que a xente tome esa consciencia, e quizáis aí pois non se está facendo, ou non o estamos facendo todo ben que o está facendo o feminismo, por exemplo. Pero quizáis o tipo de afirmacións que falábamos antes, quizáis boten de menos propostas prácticas, porque volvendo ao exemplo que ti me puñas, Verín, eu, por facer un pouco de abogado de año, non? Diste, non se volvería a ter abrido Verín se non fora por as manifestacións, e se non houbera as eleccións autonómicas, faríase forza para que se abrira. Bueno, claro, porque as loitas de rúa tamén teñen que ver coa oportunidade do momento político. Eu estou convencida que se fora o primeiro ano de mandato e se pechara o paritorio, por quizáis coas movilizacións que hubo esta vez non se tuvera aberto, pero quizáis se as multiplicáramos por 5, quizáis sí. Claro, é unha cuestión de circunstancial. Claro. Estamos falando do movemento feminista, pero vivimos nunhas circunstancias no que hai 100 asasinadas por ano. Eu falo de cifras do feminismo, non me gustan as cifras oficiais, porque as cifras oficiais non recoñen todos os asasinatos machistas. Entón hai unha media de 100 mulleres asasinadas, moitas agresións, moitas sentencias estes 2 últimos anos nas que se pasa por cima da violencia como se non importaran determinadas circunstancias. Bueno, sabemos o caso da Manada, pero hai moitos máis. Entón, claro, todo iso construí unha ventana de oportunidade na que dis, bueno, pues vamos a darlle por aí porque nos estamos dando conta de todo o mal que está pasando, non? Coa clase terá que pasar igual, non? No momento que sexamos capaces de sinalar todo o mal que está pasando e colocalo no primeiro plano, pois seguramente a xente tome máis consciencia, creo, non sei. Bueno, estamos chegando ao final xa, quedanme a verdade unha cantidad de preguntas incondable que facer. Vou ter que vir outro día. Vas ter que, sí, eu penso necesario, claramente. Pero bueno, antes de coñecerte un pouco máis a ti a título persoal, xa sabes que un minuto clave ao final, sí. Pediremos a todos os que nos vedes que por favor os suscribades a nosa canal de YouTube e que nos dedes like no Facebook, no Instagram, e que nos dedes tamén caña nos comentarios, que tamén é interesante, e que propoñades cousas. Que son máis interesantes todavía. Que non está de máis.
Vale, pois comezamos o minuto persoal, nos imos facerche unha serie de preguntas e ti tes que contestar nun tuit como moito. Sería demasiado xa, Bueno, hai tweets longos, Unha cidade para ti. Pois mira, unha sola, eu creo que non podo decir un solo de nada, prácticamente, na miña vida. Non hai problema. Bos Aires é a cidade na que nacín, entón teño especial cariño. Adoro Porto e adoro Ourense, me parece un sitio maravilloso para vivir, a pesar del gobierno, como din por aí. Unha peli? Pois mira, unha peli que... Das últimas que vin, porque Sí. claro, la favorita de la vida é moi difícil, Parásitos, deixoume Moi boa. absolutamente desacougada, o sea, foi como un golpe. Non iba moi convencida, non me gusta moito ir ás películas que ganan moitos premios porque me parece que me intentan enganar os da industria do cinema, pero me pareceu maravillosa, o sea, do último que vin fascinoume. Unha canción para ti. Unha canción, pois mira, unha canción que me encanta é Todo cambia, de Mercedes Sosa. Eu nacín daquel lado do océano e gosto moito do folclore latinoamericano, e se teño que escoller aquí en Galiza, pois SES tamén me flipa, e ten unha ranchera super simpática que se chama Semente de vencer, que era unha frase de Moncho Reboiras, que me parece unha forma loquísima, en forma de ranchera, de falar dun represaliado. Unha viaxe? Cuba, a primeira vez que fui a Cuba. Fun sola, 18 anos, me pareceu un sitio especial. Un ano, futuro, presente, pasado. Un ano, que difícil. Son fatal para os anos, non me lembro casi de nada da miña vida. Me llevo a decir o ano 2000 porque naceu a Marcha Mundial das Mulleres, que é o proxecto feminista no que eu estou envolvida e que me parece unha ferramenta imprescindible para a vida das mulleres. É unha persoa? Unha persoa pode ser así un referente. Sí, pode ser, claro. Porque senón as da casa se me van a enfadar. Angela Davis, para min é un referente extraordinario. Pantera negra, comunista, lesbiana, negra, loitadora contra a represión das prisións. Bueno, aínda hoxe nos está ensinando cousas sobre como se interceptan todos os vectores de opresión nas mulleres. Me parece unha voz privilexiada do século XXI. E última pregunta, que sempre adaptamos un pouco á convidada. No teu caso, Curro, Rosalía, Pondal, Emilia Pardo Bazán. Non, Emilia Pardo Bazán non, que non era da miña clase. Rosalía, destes tres Rosalía, ainda que gosto moito de Curros, teño que decir que a poesía de Curros me fascina, pero bueno, Rosalía, a Rosalía que estamos descubrindo, non? Sí. Que sempre nos la venderon como unha choromiqueira, como unha muller moi sentimental e moi tal, e ten escritos absolutamente de vanguarda a respecto dos sentimentos das mulleres, da liberdade, o poema de... Bueno, é que levo hoxe unha camisola Xusto que iba a dicir, esa camisola, a última pregunta sobraba. do seu poema, non? Da xustiza pola man, que é brutal e que seguirá sendo brutal dentro de 100 anos. Me parece que estamos descubrindo un referente que nos faltaba con Rosalía, con esta nova Rosalía. Gosto moito da xente que está recuperando. Podemos un día facer un Ourense Fala sobre o resurdimento da literatura galega, que a mí é un tema que me encanta. Mira, un descubrimento. Pois isto foi todo, que tal estiveches? Moi ben, moi a gusto. Gústame moito a radio, me parece unha cuestión fundamental. Son moi de escoitar a radio todo o día, no carro, tal. Gústame moito. Pois agardamos contar contigo en próximas ocasións. Pola miña parte, David, non sei se queres agregar algo. Non. Pois nada máis. E nada menos, moitas gracias por vernos.